Ben, bo día a todos e a todas, de novo, os que hai 10 minutos xa estaban desconectados e a todos aqueles e aquelas que vos acabades de conectar nestes minutos. Dasvos as grazas, en primeiro lugar, en nome da Cigansino pola vosa participación nunha asamblea que creo que a todo o mundo lle gustaría que non fose nestas condicións, que podésemos estar todos véndonos as caras nun salón de actos de algún instituto, por exemplo, de Compostela, nunha asamblea de carácter nacional como esta, pero con esa presencialidade tan necesaria que tanto votamos de menos tamén no campo sindical, non solamente no día a día nas aulas. O motivo desta asamblea informativa é mantervos ao tanto de cal é a situación actual e proporcionarvos toda a información que o sindicato ten neste momento sobre un tema tan importante, tan tamén conflictivo, como é todo derivado das modificacións legais que se introduciron na LOE a efectos da extinción do corpo de profesorado técnico de FP e da integración no corpo de PES. Tal como se vos anunciou, imos facer unha exposición inicial, dándovos toda a información da que dispomos e tamén un pouco cal é a posición do sindicato ao respecto. Procuraremos, porque o tema, como ben sabedes, é complexo, procuraremos facelo o máis claro e expositivo posible e, por suposto, todas as consultas, dúbidas e comentarios que queirades facer serían, como se vos indicou, a través do chat e intentaremos, na medida posible, sempre que saibamos, dar resposta a todas elas ao final desta intervención inicial. Fun tan maleducado que non me presentei, chamome Suso Vermello, son o secretario nacional da Cigansino, e comezamos, polo tanto. Inicialmente, aínda que é certo que supoño que a práctica totalidade das persoas que estades aquí estades perfectamente ao tanto de cal é a situación desde a perspectiva legal, creo que é ben poñer o contexto para que digamos que se algunhas persoas teñen menos información que a teñan suficientemente clara. A LOE acaba de introducir unha modificación moi importante, unha modificación que non contou en ningún momento con ningún tipo de negociación no ámbito sindical, é dicir, que non se nos comunicou as organizacións sindicais con representación na mesa sectorial do Estado, en ningún momento do trámite da lei, ni na fase do anteproxecto, ni na fase do proxecto, e que entrou directamente no debate parlamentario a través de enmendas introducidas por varios grupos parlamentares e, finalmente, digamos que o texto que se acaba aprobando é unha enmenda, ou, se preferimos, unha autoenmenda dos grupos que apoian o goberno español. Ben, como sabedes, hai tres normas que se modifican, tres artigos que se modifican. Básicamente, o importante é como define para un futuro inmediato a situación do profesorado técnico. No artigo 95, sabedes que o que se fai é indicar claramente que a titulación que hai que ter para dar clase de FP é a mesma que para impartir ese bacharelato, con un título de grao ou titulación equivalente, con unha formación pedagóxica de posgrao, e habilita, como xa existía até este momento na propia LOE, a posibilidade de habilitación de outras titulacións a efectos de docencia. É importante, a efectos de docencia. Pois veremos a diferencia que hai respecto dos efectos de acceso á función pública. E introduce tamén neste artigo 95 o que o profesorado técnico con titulación de técnico superior de FP se lle podería atribuir docencia con carácter excepcional como profesorado especialista. A figura de profesorado especialista existe xa no ordenamento xurídico da docencia no ámbito do Estado español desde o ano 95. Pero veredes que se introduce un cambio fundamental, xa que este profesorado especialista pasaría a ter un contrato laboral e non un contrato administrativo como existe na actualidade. E despois está unha disposición adicional 11ª, que é tamén moi importante porque é na que se declara a extinguir o corpo de profesorado técnico de FP. E aí indícase que se producirá con carácter xeral unha integración do profesorado técnico no corpo de PES. Non se regula que se faga automáticamente con unha integración directa, senón que se indica que se fará mediante un sistema de acceso que, evidentemente, non se aclara como será e será froito dun desenvolvemento normativo posterior. Indícase que o requisito para poder acceder ao corpo de PES é a titulación de grau ou equivalente, e aí ven a diferencia co que vos comentaba antes a efectos de docencia, neste caso, a efectos de acceso á función pública.
E, ademais, tamén o fai con un carácter restrictivo porque impón que quen poderá acceder ao corpo de PES terá que ter ese grao ou titulación equivalente na data de entrada en vigor da LOE, que, como ben sabedes, foi o 19 de xaneiro. E o resto do profesorado que non teña ou tivese esa titulación quedaría a extinguir. Onte mesmo compartimos nas redes sociais os datos xa oficiais que nos deron desde a Consellería, que son basicamente os mesmos que viñamos proporcionando desde o sindicato despois de que na mesa sectorial en na que se aprobou a oferta de emprego, a ampliación de prazas, pois xa empezáramos a proporcionar. E neses datos oficiais de como está a situación actual do profesorado, o que temos é que hai un 37% do profesorado galego, de técnico de FP, que ten unha titulación de grao, licenciatura, enxeñaría ou arquitectura. Hai un 27% que ten unha titulación de diplomatura, enxeñería técnica ou arquitectura técnica, e hai un 35%, un 35,6% de profesorado que ten unha titulación de técnico superior. Nos datos que proporcionou onte a Consellería, e que podes ver nas nosas redes sociais, hai un erro na suma do profesorado con grau. Figura no que podedes ver 793 e en realidade son 803, o que fai que o total de profesorado que actualmente imparte docencia en Galiza como profesorado técnico, como interino ou como funcionariado de carreira, é un total de 2.159 persoas. Bueno, esa é a situación actual con estas modificacións e, digamos, a quen afecta e como afecta. Eso verémoslo a partir de agora. Con respecto a todo o que ven por diante para o desenvolvemento da LOMLOE, hai que ter en conta que se abre un momento de certa complexidade, como todo desenvolvemento normativo dunha lei orgánica. Entón, en principio, vou vos dibuixar a complexidade para que vexades que isto non vai ser, desde logo, cousa de nin de días, nin de semanas e, seguramente, nin de meses, para que vexades en que ámbitos se vai ter que negociar e que se vai ter que negociar. En primeiro lugar, onde se vai ter que negociar? Bueno, primeiro, ten que negociarse na mesa de persoal docente do ámbito do Estado, onde están representadas as organizacións sindicais do ámbito estatal, con representación nesa mesa, que son comisións, AMPE, STES, CESIF e UGT, a CIGA, como sindicato maioritario na Comunidade Autónoma Galega, e ELA, como sindicato maioritario con maior representación no ámbito xeral da Comunidade Autónoma Vasca. Esos son os sindicatos que temos representación nesa mesa. Por tanto, aí esa mesa vai xogar un papel moi importante porque hai toda unha serie de normas de carácter xeral, de carácter básico, que despois terán que desenvolver as comunidades autónomas, que terán que ter o seu lugar de negociación nesa mesa. En paralelo, tamén haberá unha participación, esta sí que ten un carácter, si queredes, máis testimonial, de menor relevancia, pero que non debemos descuidar, que é o Consello Escolar do Estado, que é un órgano consultivo, participativo, de toda a comunidade educativa, e onde tamén as organizacións sindicais e a CIGA entre elas aproveitamos moitas veces para introducir enmendas que igual non se nos tiveron en conta na mesa sectorial. Despois hai, fora dese ámbito, digamos, sindical a nivel do Estado, outro ámbito que tamén é moi complexo e que é o ámbito da negociación interadministrativa. Hai que ter en conta que moitas das decisións que se van a adoptar terán que contar ou non, pero en todo caso terán que ser escoitadas as comunidades autónomas e en moitos casos terá que haber un acordo previo. E iso faise na Conferencia Sectorial de Educación onde están representadas todas as conselleiras e conselleiros das comunidades autónomas xunto con responsables do Ministerio. Hai tamén outro órgano de carácter técnico que é a Comisión de Persoal onde todas as persoas que dirixen, que están nas direccións xerais de centros de recursos humanos, pois tamén preparan todo o que é o desenvolvemento desa lei. Como vedes, son dous ámbitos diferentes, pero son dous ámbitos absolutamente necesarios, porque veremos despois que todo o desenvolvemento necesario de todo isto, convocatorias, condicións, etc., en boa medida van depender das comunidades autónomas. Por tanto, teñen tamén moito que decir nesta negociación. Vai haber un terceiro ámbito que será de novo a negociación parlamentaria, porque vai haber desenvolvementos, algúns deles de relevancia, que terán que pasar polo Parlamento e, como vimos e como vos comentei con anterioridade, digamos, nese efecto que, desa perspectiva sindical, para nós é totalmente impresentable, e é que haxa condicións de traballo que afectan ao profesorado nunha lei orgánica que non se negocian previamente cos sindicatos, sino que van directamente á negociación cos grupos políticos, aquí tamén se podría dar o caso
con algunhas normas, como, por exemplo, a futura Lei Orgánica de Formación Profesional, ou se se establece algunha norma, digamos que para enmendar os graves defectos que, desde o noso punto de vista, teñen as modificacións que se acaban de introducir ao novo LOE con rango de lei. Iso tamén, evidentemente, entraría nesa negociación parlamentaria. E despois hai o seguinte paso, importantísimo tamén, pero que vería condicionado por todas as decisións que se adopten primeiro en Madrid, que é a Mesa Sectorial Docente de Galiza, en donde a CIGA é o sindicato mayoritario e tamén teñen representación comisións, UGT e ANTE. Ben, aí vai haber que desenvolver normas estatais, terá que negociarse a convocatoria dos procesos de acceso, teremos que discutir sobre condicións de traballo e de mobilidade ou sobre condicións retributivas chegado ao caso. Bueno, en todo este momento, como vedes, aquí o que se abre son espazos de negociación que despois, nós, desde a perspectiva sindical, entendemos que tamén deben vir acompañados sempre, toda a negociación, de espazos de movilización e de espazos de presión para conseguir que o que agora vamos máis ou menos a dibuixar como os principais problemas que se poden derivar da aplicación da LOMLOE van ter para unha parte importante do profesorado técnico de FP. Que normativas imos ter que negociar e como se vai evidenciar cal vai ser despois a foto final na que nos veremos todos. Bueno, primeiro, e iso foi unha información que se nos deu na reunión que tivemos coa secretaria xeral de FP con Clara Sanz outro día, e información que ela nos dá, nós non sabemos ao final como se vai a evidenciar todo isto, hai que ter en conta que Clara Sanz é a secretaria xeral de FP, pero ela non vai levar o peso da negociación na mesa sectorial, e iso vai depender de outros altos cargos do Ministerio, empezando polo subsecretario de Estado e polo secretario xeral técnico. Pero, bueno, é o mesmo equipo, queremos pensar que a información que ela nos dá estará sustentada en acordos previos de todo o equipo ministerial. A primeira cuestión, a primeira normativa que haberá que afrontar, a máis importante seguramente, pois é o Real Decreto de Acceso. Como vos decía, o proceso de integración do profesorado técnico no corpo de PES non se fixo mediante unha integración directa. É dicir, non se estableceu que todo o profesorado que reunira X requisitos, esteamos ou non en desacordo con eles, que se integraría no corpo de PES. Podíase ter feito así, nós entendemos que sí. Hai algúns precedentes, a propia transformación dos mestres de taller en profesores técnicos de FP hai moitos anos, ou a integración, por exemplo, de centros que dependían no seu día do Instituto Social da Mariña e que pasaron e se integraron os funcionarios e funcionarias de carreira directamente como funcionarios dos corpos docentes e, por tanto, nos entendíamos que se podía ter feito así. Non se fixo así e terá que facerse mediante un sistema de acceso. Por lo tanto, ese Real Decreto de Acceso para nós é importante que non sexa dentro do Real Decreto Xeral de Ingreso e Acceso. Cal é a diferenza? A diferenza é que o actual Real Decreto que regula as oposicións, para entendernos, o 267 do 2007, ese Real Decreto, modificar iso vai ser seguramente un tema complexo e dunha ardua negociación, porque significa modificar temarios, modificar condicións, modificar probas. Sabedes que desde hai tempo hai un ruxe sobre un novo sistema de acceso que podría levar aparellado unha fase de prácticas máis longas en diante un nivel educativo. É dicir, sabedes que os distintos gobernos, xa desde o goberno Zapatero, veñen insistindo en cambios fundamentais. Por tanto, isto sería unha negociación que creemos que podría ser longa. O propio goberno anunciou que presentaría todos estes cambios xunto con un novo estatuto docente no prazo dun ano. Sería a presentación, non a aprobación. Por tanto, sería demorar moito no tempo o que sería a integración do profesorado técnico e a efectivización destes cambios. Por tanto, a posibilidade de que haxa un Real Decreto específico, exclusivo para regular o ingreso, desde logo parece máis positivo que non agardar por un Real Decreto Xeral. Pero o Real Decreto Xeral de Ingreso e Acceso tamén ten que ser negociado e tamén vai ter efectos directos sobre o profesorado técnico de FP, en concreto sobre o profesorado técnico que é persoal interino e futuro opositor. Non estamos falando das oposicións deste ano porque se rexen pola normativa anterior, pero evidentemente hai cuestións no actual Real Decreto de Oposicións
que, á vista da extinción do corpo de profesorado técnico, xa non poderían servir para unhas futuras oposicións. Pensemos, por exemplo, ao simple feito de que hai uns anexos que aí figuran unha serie de titulacións para especialidades dun corpo que xa non existe. Creo que iso é algo obvio. Por lo tanto, en que condicións van poder opositar no futuro? Se é que van poder opositar os actuais interinos e as actuais persoas aspirantes a unha praza como profesor técnico, con titulación de profesor, de título superior técnico de FP. Aí hai, evidentemente, moitas cuestións pendentes de negociar e que terían que ser nese Real Decreto. Outro Real Decreto que terá que cambiar será o Real Decreto de concurso de traslados. Porque, por poñervos un exemplo, como se vai a ditaminar se non conseguimos unha integración xeral de todo o profesorado do corpo técnico no corpo de PES? É dicir, se ao final o goberno mantén a extinción do corpo e que haxa profesorado que non se pode integrar e que queda extinguir, como se vai regular o método para pedir prazas nun concurso de traslados? Hai un exemplo e hai un antecedente bastante claro. Un profesor do corpo de secundaria que actualmente accede ao corpo de cátedras cambia de corpo, está nun corpo diferente. Porén, no concurso de traslados, as prazas que pide o funcionario de cátedras e as prazas que pide o profesorado de PES son as mesmas. É dicir, que non hai unhas prazas específicas para catedráticas e catedráticos e unhas prazas específicas para profesorado. Por lo tanto, se isto é así, cabe pensar que se ao final se mantén unha parte do profesorado técnico a extinguir e o resto se integra no corpo de PES, é de supoñer que haberá que facer modificacións no Real Decreto de concurso de traslados para que as prazas sexan as mesmas. Ou non, iso veremos, en todo caso, aí van ter que facer tamén un cambio dese Real Decreto de concurso de traslados. Outra norma que tamén terá que cambiar, que xa anunciaron o seu cambio, é a nova Lei Orgánica de Formación Profesional. Sabemos que xa ten intención o Goberno de que a través do Consello Escolar do Estado se lle remitan achegas. O que non sabemos é se nos van proporcionar ou non o texto normativo. De momento non temos coñecemento del, aínda que a información que se nos deu outro día é que pretendían acelerar a tramitación. Creo que de unha maneira un tanto optimista, pero, veremos a ver como se desenvolven os feitos. Falaba a Secretaria Xeral da intención de que antes do verán estivese aprobado o proxecto de lei no Consello de Ministros para entrar no trámite parlamentario. Eso, leva o seu tempo, fase de anteproxecto e un montón de trámites previos. En todo caso, veremos. É unha última norma que é o Estatuto Docente tan longamente anunciado polos gobernos do Estado. Nese Estatuto Docente poderían ser regular, igual que na Lei Orgánica de FP, cambios nos corpos. Iso tamén, evidentemente, é moi importante. Por lo tanto, todo o desenvolvemento dunha Lei Orgánica, como é este caso a LOMLOE, e, sobre todo, coas modificacións importantes que se acaban de introducir, desde a nosa perspectiva, tarde, mal e arrastro, na extinción do corpo de profesorado técnico, vai ter, evidentemente, pois, como vedes, unha ardua labor de negociación e seguramente nos levará a estar moi pendentes de moitos prazos e de moitos ámbitos de negociación. Cal é a posición do sindicato a este respecto? É unha posición moi clara que a levamos expresada desde o primeiro día que tivemos coñecemento da posibilidade, naquele momento de que se aprobara esa emenda, e, no final, da aprobación tanto no Congreso como no Senado, e que podedes ver perfectamente na nosa página web e nas publicacións que facemos. Non me vou estender nelas, simplemente nós temos clarísimo que todo o profesorado técnico de FP, funcionario de carreira ou interino, ten que integrarse con todos os dereitos no corpo de profesorado de ensino secundario. E é ben certo que hai dificultades desa perspectiva legal, pero, evidentemente, toda a lei ten a súa excepción. E a día de hoxe, iso foi o que lle explicamos outro día á Secretaria Xeral, hai suficientes excepcionalidades no ámbito da función pública docente para poder abrir unha nova máis. Decíamos outro día, e así o publicamos, que é certo que desde a ortodoxia burocrática dos corpos docentes fixados polo Estatuto Básico do Empregado Público, solamente pode ser do grupo 1 unha persoa con unha licenciatura ou un grau. E non é menos certo que os docentes somos específicos e, por tanto, hai unha normativa con rango de lei orgánica, que é un rango superior ao Real Decreto Legislativo que é o EBEP, que regula cousas diferentes. E permite que sexa tamén o Goberno o que habilite outras titulacións diferentes para formar parte do grupo 1 ou do grupo 2. Por iso, a día de hoxe, hai 22 especialidades do corpo
de secundaria ás que se pode acceder cunha determinada diplomatura, arquitectura técnica ou enxeñería técnica. Determinada, para determinadas especialidades, non con carácter xeral. Pois falamos disso. E hai 10 especialidades ás que se pode acceder ao grupo 2 tendo unha titulación que no EBEP só permite acceder ao grupo B. E despois temos a peculiaridade tamén do profesor con título de profesor de música, do plan vello do 66, ou da persoa que ten un diploma de cantante de ópera, ou da persoa que ten acreditados estudos de danza. Todas estas figuras existen, son compañeiros e compañeras nosas que están a día de hoxe impartindo docencia nos conservatorios, a maior parte deles funcionario de carreira e algúns interinos. Son persoas con a titulación que no momento en que esa titulación deixa de existir e se transforma nunha nova titulación, se lles permite, como digamos, efecto vasoira, que sigan tendo, digamos, os mesmos dereitos de acceso. A día de hoxe, para que vos faredes unha idea, hai persoal interino que a súa titulación é do plan do 66. Persoal interino que pode ter feito o bacharelato e eses estudios, ou mesmo sen ter feito o bacharelato. É dicir, que nós o que nos negamos é que se nos venda que non se pode, baixo ningún concepto, acceder cunha titulación superior de FP ao grupo A1 cando temos compañeiros aos que se les permite, e nós estamos totalmente de acordo, que poidan estar impartindo docencia e ser funcionariado de carreira do grupo A1 sen titulación de bacharelato. E iso é así porque o sistema educativo ten unhas necesidades que atender que, desde logo, sobardan as limitacións do Estatuto Básico do Empregado Público, que está pensado para o ámbito xeral da administración e non está pensado para esas necesidades. E da mesma maneira que para impartir docencia dun instrumento o que necesitas, evidentemente, unha persoa técnica e que teña esa capacidade e se entende que con esa titulación a tiña, pois non menos é así para especialidades puramente técnicas da formación profesional onde sabemos que o sistema educativo non ten unha oferta universitaria e ten a necesidade, ten a obriga de recorrer a profesorado que ten unha titulación de FP e que, ademais, é perfectamente válida e debe serlo. Esa é a nosa posición e a posición que imos defender a ultranza en calquera negociación. A partir de aquí, permitideme, esquecedevos da posición da CIG Ensino e todas as explicacións que vou dar non teñen que ver, digamos, con a nosa posición, sino que as alternativas que se abren no caso de que o Goberno e as comunidades autónomas non estivesen en disposición de aceptar esas modificacións legais necesarias para que se integrase todo o mundo en pé de igualdade. Entón, vexamos, por exemplo, situacións que se poden producir, e que creo que todo o mundo tamén o teñe moi preocupado. Primeiro, o requisito que se fixa actualmente é un requisito de ter o cumprimento de grau ou equivalente ao 19 de xaneiro. A información que nos dá a secretaria xeral do Ministerio outro día é que eso ela mesma recoñeceu que foi un erro. Que foi un erro e que estarían dispostos a modificar ese prazo. Nós, desde logo, creemos que foi un erro garrafal e enorme e dun moi estricto e, desde logo, para nada pensado. A min e ás persoas que estamos no sindicato parecenos realmente extrañísimo que se fixera tan mal esta modificación, mesmo desde a perspectiva xa non da política educativa, sino desde a perspectiva técnica. A secretaria xeral falaba da posibilidade de que se abrira un prazo de 4 anos. Isto, evidentemente, son declaracións dela que nos trasladamos, pero que hai que esperar a que se efectivicen e se poñan negro sobre o blanco na mesa sectorial do Estado, que é onde se teñen que discutir. E nos lle indicamos que un prazo de 4 anos non é suficiente, porque se ao final se vai limitar e se vai, digamos, impedir que o profesorado con titulación de FP poda acceder e se vai abrir un prazo para que poidan obter un grau, evidentemente, un grau non se obtén en 4 anos, como alguén que está traballando. Un grau tardaríase moito máis tempo en poder ter. E, aínda que se abriran posibilidades que son moi difíciles, porque sería pactar coas universidades de facer algún tipo de curso de adaptación ou de curso en donde se convalidaran os estudos previos en FP, eso é moi complexo. Ignoramos se se pode facer ou non, técnicamente podese facer, pero requeriría un pacto de Estado tamén cas propias universidades. Entón, bueno, hai esa posibilidade, de feito, sabedes que o profesorado técnico con titulación de FP pode facer un curso equivalente a mestrado, e, por tanto, se podría facer seguramente uns estudos equivalentes a grado. Vémolo complicado, non o vemos imposible, desde logo sería unha alternativa,
complicada, de artellar precisamente polo papel das propias universidades. Ben, tendo en conta todo isto, a primeira pregunta que se fai, creo que todo o mundo, e que todos nos fixemos en principio, é que vai pasar coa xente que non teña grado, empezando, evidentemente, pola xente que ten unha titulación de diplomatura. O que se nos dixo nesa reunión é que toda persoa que teña unha diplomatura ia poder integrarse no corpo de PES. Veremos, non? Veremos en canto eso sexa unha realidade, non? A realidade a día de hoxe sabedes que é outra, non? A realidade a día de hoxe é esas 22 especialidades en donde non vale calquera diplomatura para acceder ao corpo de PES, sino que vale determinada diplomatura ou enxeñería técnica para determinada especialidade. Se ao final todas as diplomaturas, sexa cales sexan, valen para integrarse no corpo de PES, nós evidentemente estaremos de acordo, pero incluso desde a perspectiva e da argumentación que eles nos dan das limitacións do EBEP, pois a verdade é que se din que teñen tantos problemas con a función pública, extrañanos que tampouco, que non teñan problemas precisamente con iso, porque sería abrir todas as diplomaturas e, teóricamente, función pública poñeríalle problemas, pero, en todo caso, a nos parecenos unha solución que podría ser moi beneficiosa porque evitaría problemas. Ben, hai tamén unha situación que ten que ver con todo o profesorado que non ten ese grado ou esa diplomatura, que é todo o profesorado que a día de hoxe ten unha titulación superior de FP. E que, desde o noso punto de vista, nesta modificación legal quedan nunha vía morta, absolutamente. É dicir, non é que lle quiten ningún dereito, como di a ministra, aos que son funcionarios de carreira, veremos despois que pasa por profesor interino, pero evidentemente quedan nunha vía morta. E digamos que a medida que se adopta de equiparación, ou non de equiparación, sino de integración nun corpo baseándose exclusivamente na titulación e non no traballo efectivo, é dicir, na realidade de que a igual traballo, igual salario, que é unha reivindicación histórica do corpo único, todos somos docentes, poderíamos ter, seríamos ser do grupo 1, bueno, evidentemente eso coxea, non? Porque o que se fai é que en función da titulación que teñas serás do grupo 1, pero non serás do grupo 1 en función da túa experiencia. Todo o profesorado técnico de FP, con independencia da titulación que teña universitario ou non, todos superaron un proceso selectivo das mesmas características e todos realizan o mesmo traballo. Por lo tanto, non incluir a todo o profesorado na integración é unha discriminación como copa dun pino. Hai un elemento como bastante obvio, non? Que é que pasaría se ao final se integra unha parte do profesorado técnico e outra queda sin integrarse. Aí, esa discriminación que todos temos moi claro que se está producindo a día de hoxe desde anos, no sentido de que o profesorado de secundaria e o profesorado técnico realizan o mesmo traballo e hai unha diferenza salarial importante polos grupos, pois agora digamos que se trasladaría entre o antigo profesorado técnico, entre os que ingresen e os que queden fora. A cuestión retributiva é unha cuestión que vai depender exclusivamente, digo retributiva no caso de que se pudera facer algún tipo de acordo compensador, de acordo retributivo, no sentido, por exemplo, que existe no corpo de mestre daquelas compañeras e compañeros que imparten docencia na ESO e que cobran un complemento para equiparalos ao nivel 24. Ou a situación que hai en Euskadi, onde todo o profesorado técnico percibe as mesmas retribucións. Eso depende exclusivamente das comunidades autónomas. Aí o Estado non ten competencias. Por tanto, cando antes vos decía o papel que vai xogar a conferencia sectorial e a posición que adopten as comunidades autónomas vai ser, evidentemente, determinante. Sería o ideal un pacto de Estado, un pacto interadministrativo, un pacto sindical para que todo o profesorado técnico do conxunto do Estado pasase todo o mundo, intégrese ou non se integre, se finalmente non conseguimos integración xeral, a cobrar exactamente o mesmo. Se ocorre isto, hai unha parte do profesorado, e a ver como vos lo explico, que non vería o beneficio no día a día, no seu salario, pero non vería un beneficio ao final da súa vida laboral, porque as persoas que son de clases pasivas, se non cambian do corpo A2, do grupo A2 ao grupo A1, na súa xubilación, terían a xubilación que lle corresponde polo haber regulador de clases pasivas. Non obstante,
no caso de todas as persoas que aprobaron as oposicións despois do ano 2010 e de todas as persoas que sexan interinas, pois como son do réximen xeral, ese complemento retributivo a todos os efectos, pois a efectos do día a día, porque o cobra, e a efectos da súa xubilación, faría o mesmo efecto que estar no grupo 1, porque a xubilación no réximen xeral vai en función das contingencias comuns que temos nas nóminas, e non en función do grupo ao que pertenzamos. Ben, polo tanto, como vedes, todo está moi aberto, e agora, así un pouco esquemáticamente, por si me quedou alguna cousa, vamos ir falando xa colectivo por colectivo, primeiro falando do funcionariado de carreira. Simplemente repasando, porque moitas cousas se as fun adiantando. Normativa, procedementos, requisitos, cando se van regular, bueno, creo que xa máis ou menos, espero que deixara claro, que ten que haber todas as modificacións de reais decretos e posteriores convocatorias. A nos preocúpanos especialmente que non se fixe un prazo estricto e claro e contundente de integración para que non quede o albur das comunidades autónomas facer convocatorias á carta en función dos seus intereses orzamentarios. Pensade, por exemplo, que un sistema de acceso é o sistema de acceso ao corpo de cátedras. E o corpo de cátedras está agora mesmo con unha convocatoria en curso, pero a última convocatoria hai moitos anos que se fixe, non sei se uns 12 anos aproximadamente. Entón, como comprenderedes, se vai depender dunha comunidade autónoma o feito de que a integración se produza non toda íntegramente de golpe de todas as persoas que teñan os requisitos, sino que podan ir adiando esas convocatorias a outro ano, evidentemente é impresentable. Por tanto, a nivel de Estado, debería fixarse que todas as persoas que reúnan os requisitos, os que sexan, recordade que agora non estamos falando da posición da CIGA en sino, que quedou clara, senón de como podería ser o desenvolvemento, aclaro para que non haxe ninguna dúbida se non conseguimos a integración xeral. Bueno, pois aí haberá que regular, que eso terá que facerse nun momento determinado e con todo o mundo que reúna eses requisitos. E se ao final se abre a opción de que se podan ir perfeccionando, imaginademos que unha persoa acabe un grau ou titulación equivalente dentro de X anos, que automáticamente esa persoa poda xa acceder ao corpo de PES. Todo iso forma parte desa negociación de interese para o profesorado funcionario de carreira. Que efectos tería ese ingreso para todas as persoas que son a día de hoxe funcionarias de carreira e que teñen titulación universitaria? Bueno, sempre cando accedan a que todas as diplomaturas sexan equivalentes. Bueno, é dicir, nas cifras que vos daba ao principio, estaríamos falando, pois eso, dun 64% do profesorado galego que estaría nesa situación. O primeiro, que a antigüedade e os efectos serían desde o día en que se acceda efectivamente ao corpo, non desde o día da entrada en vigor da LOMLOE. A entrada en vigor da LOMLOE o que fixa é un requisito que tens que cumplir e que tens que cumplir nesa data, que agardemos que se xa con carácter indefinido. Pero o acceso se produce cando esa convocatoria se fai efectiva e se marca unha data de acceso, como no corpo de cátedras, por exemplo, que, como ben sabedes, convocouse o ano pasado coa idea de que fose efectivo con data de 1 de setembro de 2020 e, no mellor dos casos, será efectiva con data de setembro do 21, con un ano de retraso. Os dereitos retributivos, evidentemente, están claros que serían os do corpo de PES e con esa antigüedade. Os dereitos pasivos, é dicir, os efectos que tería na xubilación dese profesorado, non pensemos que eso é unha panacea, explícovos. En clases pasivas a xubilación vai en función do grupo de pertenza e dunha fórmula en donde se computan os anos en que estiveches nun corpo ou noutro. Para que vos fagades unha idea, nunha carreira profesional dunha persoa con uns 38 anos de servizo, dos cales, por exemplo, 18 sexan no grupo de profesores técnicos e 20 sexan no corpo de PES, esa persoa, evidentemente, superaría a pensión que lle corresponde a un grupo A2, pero non chegaría á pensión máxima que lle corresponde a un grupo 1, con 20 anos de servizo. Por tanto, aquelas persoas que se vayan a integrar e teñan agora mesmo 50 anos, 50 e pico anos, a súa pensión vai ser lixeiramente superior á do grupo A2, pero desde logo vai quedar ainda longe da do grupo A1. E con respecto á mobilidade, pois aí tamén vai haber moito que falar. Van a pasar a formar parte do corpo
de PES, especialidade, cociña e pastelería, soldadura, servicios á comunidade, co mesmo nome que teñen. E aí, claro, suscítanse moitas dúbidas sobre a mobilidade, non? É dicir, chegará un momento en donde, por unha cuestión de operatividade dos recursos humanos, se acaben fusionando especialidades, poñamos por caso, se acaben fusionando especialidades como intervención sociocomunitaria e servicios á comunidade? Non o sabemos. En principio non, porque en principio as especialidades manteñen o mesmo nome. O que ocorre é que se despois nos encontramos nun centro con profesorado que son da mesma familia profesional, imparten os mesmos módulos, mesma familia profesional, bueno, a verdade é que dá para pensar que en algún momento igual se produce unha fusión. En todo caso, non neste momento no que estamos, non? Pero aí, como é lógico, haberá que regular que prazas se piden no concurso de traslados e os problemas que se poden xenerar tamén nos destinos provisionais, non? O profesorado que ten titulación superior de FP, pois, sendo funcionario de carreira, aí evidentemente temos un número moi importante deses docentes. Fixadevos que en total estamos falando, no caso galego, nada máis e nada menos que de 553 persoas, segundo os datos da Consellería, que é un 42% do funcionariado de carreira do corpo de profesorado técnico. A secretaria xeral do Ministerio decía que eses datos non deberían estar ben, que para eles a afectación desta norma, desta aplicación, solamente tería un efecto, decía ela, non positivo, non decía negativo, sino non positivo, para un 10-15%. Bueno, nos dixémosle que nos parecía imposible esa cifra, que desde logo pedíamos ver como quedaba, pero tendo en conta a situación de que moito profesorado funcionario de carreira superou os procesos selectivos hai moitos anos como a titulación de FP, é fácil pensar que moito dese profesorado, digamos que académicamente, non cursou os estudos universitarios e, por tanto, mantén esa titulación. E, desde logo, se as cifras en Galiza son de que un 42% do funcionario de carreira ten unha titulación de FP, non queremos que haxa unhas diferenzas moi grandes no conxunto do Estado. Por tanto, estaríamos falando dun nivel de afectación enorme. É dicir, que se ao final se fai todo isto para que unha porcentaxe poñamos, como mínimo dun 30% dos que son a día de hoxe funcionarios e funcionarias de carreira que ven a extinguir, pois, como comprendedes, desde logo, a iniciativa que se tomou foi totalmente nas formas e, no fondo, desafortunada e discriminatoria por completo, non? A mobilidade dese profesorado que vai quedar a extinguir, non? Con titulación de profesor técnico, non? Tamén suscita moitísimas dúbidas, non? Van poder pedir os que quedan a extinguir as mesmas prazas dos que se integran? Todo parece indicar que sí, pero eso non se deriva do texto da LOMLOE. Hai, digamos, que dúas maneiras de executar unha extinción dunha persoa, dun corpo, dun funcionario, ou ben que quede na súa praza, é dicir, moi estricta, moi limitativa dos seus dereitos, e, desde logo, nós estaríamos radicalmente en contra disso, e a outra é simplemente que a esa persoa, a todos os efectos, se lle teñan en conta os dereitos que antes tiña e poda seguir concursando as mesmas prazas que antes concursaba. E iso, por iso vos decía antes, que iso requeriría unha modificación do Real Decreto de Concurso de Traslados para que unha praza, por poñer de novo exemplo, de estética, a esa praza podan tanto ir os de PES estética como os de profesores técnicos estética. Iso require tamén un cambio normativo. Como vedes, un lío descomunal desde a perspectiva da xestión dos recursos humanos. E, por último, e xa remato, a situación do profesorado, do funcionariado interino. Ben, aquelas persoas que teñan unha titulación universitaria, que teñan un grau, pois, evidentemente, a súa situación, digamos, que será similar á actual, é dicir, simplemente que con esa titulación, sempre cando todas as diplomaturas vayan, etc., non me reitero, pois presentaríase unhas oposicións do corpo de PES. O problema, evidentemente, vai estar, primeiro, eses anexos do futuro Real Decreto de Ingreso van ser diferentes aos actuais e van permitir que con calquera diplomatura eu poda acceder. Porque, se non é así, podemos encontrarnos con un problema grave. E é que unha persoa teña, por exemplo, unha diplomatura, imaginadvos, unha diplomatura anterior, por exemplo, magisterio, a que podría acceder? Co Real Decreto actual poder acceder a intervención sociocomunitaria e podría acceder a nova especialidade de PES, servizos á comunidade. Pero non podría acceder a outra especialidade.
diferente. Si se abren as diplomaturas a todas, podría acceder a calquera especialidade. E o problema está, o colectivo teóricamente máis prexudicado de todos é o colectivo que é profesorado interino e, por suposto, futuros opositores que teñen unha titulación técnica de FP. Porque, tal e como está redactada agora mesmo a norma, todo ese colectivo queda nunha vía morta. Queda nunha vía morta porque que non pode ingresar no corpo. Entón, asegúrasenos que se vai contar con eles. Asegúrasenos de que se van buscar maneiras de que todos os interinos podan seguir nas condicións actuais. Ben, o primeiro que iso significa unha emenda á totalidade da redacción da disposición adicional 11ª da norma. É dicir, significa que ten que sair dunha vez por todas o Goberno español, o Ministerio de Educación, a dicir, señores, equivocámonos. E a rectificación que imos facer é esta, e con estes prazos. Primeiro, non pode ser profesorado especialista. Terá que ser funcionario interino como é na actualidade. Segundo, se eu non establezo unha vía para que con unha titulación de FP se poda non só ser interino, senón ingresar, é dicir, a aprobar unhas oposicións para a función pública docente, evidentemente aí estou creando unha vía morta. E iso, como comprenderedes, desde esa perspectiva sindical, laboral, humana, de todos os niveis, é absolutamente impresentable. Entón, que se nos di? Bueno, pois díxenos que se vai buscar unha maneira de atopar unha solución ao que eles mesmos acaban de provocar. Mesmo se nos indica que podería ser que na Lei Orgánica de FP se establecer algún tipo de norma, incluso falouse textualmente de buscar a maneira de que se puderan presentar as oposicións como se era creando un novo corpo de profesorado de FP. Esa foi a cara que nos quedou a nós tamén na reunión, porque se ao final resulta que despois de facer todo o que están facendo, a solución vai ser volver as noces ao cesto, pois a verdade é que nos están guiando a todos de mala maneira. Ben, en todo caso, hai tamén un colectivo que non nos podemos esquecer del, que son as persoas que actualmente ou ben remataron un mestrado para poder presentarse unhas oposicións ou que o están cursando, e que son persoas con a titulación de FP e que tiñan, evidentemente, unha expectativa laboral e profesional na docencia. E, evidentemente, ese profesorado, pois, desde o noso punto de vista, profesorado non, que ainda non o son, pero, evidentemente, esas persoas teñen todo o dereito do mundo a poder acceder á función pública, e, por tanto, ten que permitirse que, sendo con esa titulación, poidan ser no día de mañán compañeras e compañeros de todos nós. Ahora ben, para iso, como vos decía, é necesario que se elimine a vía única e exclusiva do profesorado especialista. Ben, eu non sei se me quedaría alguma cousa, é probable que sí, e seguramente teredes moitas dúbidas, comentarios. Nos lamentamos que isto non sexa, como decía ao principio, como nos gustaría, non presencial, porque daría maior riqueza a esta asamblea. Como ben sabedes, o sindicato xa desde finais do mes de novembro comezou a facer asambleas presenciais, primeiro nos locais do sindicato nas cidades e nas principais vilas, despois fomos por todos os centros, ainda rematamos algúns deles agora a principio de xaneiro, creo que non nos quedou ningún centro por visitar no que haxa profesorado técnico, mas é ben certo que as dificultades que xa habitualmente temos nas asambleas, por horarios e incluso por a propia información que a veces non chega ao profesorado de que imos estar no centro e, sobre todo, nas condicións da pandemia actual, bueno, pois, por eso entendíamos que era necesario, ainda con este formato que creo que a ninguén nos gusta, pero entendíamos que era fundamental mantervos informados e ter este intercambio. Entón, a partir de agora, pois, supoño que xa iríades facendo consultas á moderadora. Ben, a primeira pregunta que se nos traslada, eu creo que máis ou menos xa contestei ou xa comentei ao principio, pero bueno, cando se calcula que se xa efectivo paso a un dos titulados universitarios, cal será a data real a efectos de cálculo de antigüedades no corpo, acceso a cátedras, etc. A antigüedade no corpo será a mesma para quen aprobou, por exemplo, en 1990 que para quen aprobou en 2017. Bueno, a ver se son capaz de explicarlo. Primeiro, a consideración que vou facer agora, como a que fixen antes, eu sei que hai por aí unha campaña, sabemos no sindicato que hai unha campaña para
reclamar que con independencia de cando se acceda ao corpo formalmente, que se recoñezan os dereitos retroactivos desde a data da publicación da entrada en vigor da LOE. Ben, actualmente as únicas sentenzas que recoñecen con carácter retroactivo uns dereitos retributivos son dúas e ambas foron presentadas pola CIGA Ensino e chegaron a primeira delas ao Tribunal de Luxemburgo, ao Tribunal de Justiza da Unión Europea, que foi esa sentenza que saliu dun xulgado de Pontevedra a instancias da CIGA, a decisión de mandar a Luxemburgo foi do xuiz, e foi esa sentenza a que abriu o dereito a cobrar 5 anos atrás os trienios, o persoal interino no ano 2007, que foi cando entrou en vigor a EBEC. Nos entendemos que esa situación é diferente neste caso, pero tamén, se algo aprendemos ao longo do traballo no sindicato, é que hai que ter sempre moita cautela a hora de afirmar que o que podan facer os tribunais nun caso ou noutro. Eu, a explicación que vos dou, digamos que é a ordinaria de como entendemos nós que se vai producir. E é, a antigüedade, pois, imaginémonos, por exemplo, que o Real Decreto de Acceso se negocia nos próximos 2, 3, 4 meses. A partir de aí se abre un período para que as comunidades autónomas publiquen as súas convocatorias. Entón, supoñamos, no mellor dos casos, que eso todo se fai neste curso, cousa que eu personalmente dubido, ou que se fai no curso que ven, dentro deste ano, por exemplo. Bueno, pois, ao final, a incorporación ao grupo A1 sería na data que figure na convocatoria, igual que nas exposicións, igual que no acceso a cátedras, e a antigüedade no corpo sería esa data. É dicir, que se eu accedo, se eu son un profesor de soldadura e accedo ao grupo A1, especialidade de soldadura, a miña antigüedade, a todos os efectos, no centro, é a do corpo. É a do corpo. Para competir cos meus compañeros que son PES. É dicir, se eu son funcionario de carreira do grupo A1, especialidade soldadura e a efectividade da toma de posesión é o 1 de setembro de 2022, esa será a miña antigüedade no corpo a todos os efectos. E para poder pasar a cátedras, pois será despois de cubrir os anos que se requiren de antigüedade no corpo A1, no grupo A1, é dicir, no corpo de PES, e non no corpo anterior. E se unha persoa claro, ahora pensade, todo isto, como comprendedes, está ainda sin desenvolver. Todas as especialidades novas van ser únicas. É dicir, unha persoa non vai, no exemplo habitual que poño, unha persoa da nova especialidade, PES, Servizos á Comunidade, non vai competir con unha persoa de PES, Intervención Sociocomunitaria, porque son especialidades diferentes. Competirá, en todo caso, con algún compañeiro que, esperemos que non, pero que poida quedar a extinguir. Por lo tanto, eso todo tamén, desde a perspectiva do concurso de traslados e da antigüedade, complexo de artellar. Pero, en todo caso, a antigüedade sempre sería desde a data efectiva de acceso ao corpo que se fixe na convocatoria de acceso. Vale, a ver, aclarar de novo o das titulacións equivalentes a grao para efectos de acceso a función pública de docencia. Ben, vamos a ver. Cando se fala de acceso público, de acceso a función pública, estamos a referir a aquilo que se fixa no Estatuto Básico do Empregado Público. Porque o acceso a función pública é a calquera posto na administración, sexa como docente, sexa como sanitario ou sexa como administración xeral. É dicir, grupo A1, grao, grupo A2, diplomatura, grupo B, titulado superior de FP. Así, en resumo. Eso é a norma básica do Estatuto Básico do Empregado Público. Cando se fala de acceso á función pública, así sin máis, estamos falando desas titulacións. Cando falamos do acceso a efectos de docencia, cando se fala, por exemplo, dunha habilitación a efectos de docencia, ten que haber unha norma con rango de lei que permita que se faga unha salvedade ao que di, digamos, ese carácter máis estricto do dereito. Donde se regula iso? Pois se regula sen unha lei orgánica, que no noso caso foi a LOCSE no seu día, a LOE e agora a modificación da LOE mediante a LOE, que mantén a mesma redacción nese apartado. É dicir, que se lle dá permiso ao Goberno do Estado, ao Ministerio de Educación, dáse de permiso
para que salte as limitacións do EBEP e permita que determinadas titulacións sexan equivalentes a efectos de docencia para ingresar no corpo docente. E aí é onde aparecía, como intentaba explicarvos antes, todos eses anexos que están no Real Decreto de acceso das oposicións, no 276, onde aparecen nestes anexos todas as 22 especialidades do corpo de PES, que se pode, do corpo de PES non só para FP, tamén para impartir na ESO no bacharelato. Por exemplo, a tecnoloxía se pode acceder con unha enxeñería técnica ou sendo un diplomado en máquinas navais, ou análise química industrial, hostelería, turismo, informática, etc. Estas salvedades da ortodoxia funcionarial fanse porque hai unha lei orgánica que lle permite ao goberno facer modificacións e facer excepcionalidades. E esas excepcionalidades onde aparecen recollidas nun Real Decreto de acceso e ingreso. Se todas estas cuestións tardan tanto tempo e se modifica, entendo que se cambia, o goberno central, pode ver toda esta situación atrás ou quedar como está. Bueno, na vida todo é posible, non? Que queredes que vos diga? Evidentemente, todo podría mudar en función de quen estea no goberno, en función das maiorías e minorías parlamentarias, e incluso todo podría mudar se ao actual goberno decide, por poñernos un caso, vai haber unha lei orgánica de FP, podería introducir nesa lei orgánica cambios que fosen na dirección contraria ao que acaba de facer agora. Unha aclaración moi importante que non comentei ao principio. Os artigos e disposicións que se modifican na norma non teñen carácter orgánico, teñen carácter básico. Iso quere dicir que as comunidades autónomas están obrigadas a cumprirlas e a desenvolvelas con eses límites, pero non teñen carácter orgánico. Iso quere dicir que non é necesaria unha lei orgánica para modificarlos. É dicir, nin siquiera é necesario acudir á futura lei orgánica de FP para modificar estas disposicións. Con unha norma de carácter de lei ou de carácter de Real Decreto Legislativo, como ten o EBEP, se podría facer. Isto, digamos, que abre unha maior posibilidade de negociación que unha lei orgánica. Vos ben vedes os cambios e as voltas que dan as leis orgánicas, que requiren unha maioría absoluta dos membros do Congreso, que ademais teñen uns procesos moito máis lentos de tramitación, e o feito de que non teñan carácter orgánico, digamos que é máis positivo á hora de poder facer cambios e introducir melloras. Preguntan se nas vías para facer o paso a PES se podería pedir realizar un exame ademais de presentar documentación. Sí, poderíase. Poderíase. Un sistema de acceso non ten por que ser un concurso. Cátedras é un concurso. É un cambio de corpo en onde ti presentas unha documentación. Como as prazas son limitadas, porque non todo o mundo pode ser catedrático ou catedrática, está tasada a porcentaxe de cátedras nun 30% do profesorado, e, por tanto, o que se establece son cupos. A Consellería, neste caso, con competencias na materia, oferta unha serie de plazas, neste caso creo que son 1.300 para esta convocatoria. Todas as persoas que reúnen os requisitos presentan a documentación, o tope de puntuación son 10, haberá moita xente que con cargos directivos, moitos anos de experiencia, sumen 10 puntos e entón empatarán e despois irán en función do baremo que hai. Pero iso é un concurso, nada máis. Pero podría facerse mediante un concurso de oposición? Podría facerse. Nós, desde logo, iso entendemos que sí que iso sería un auténtico disparate por parte da administración, porque que esa vía xa existe a día de hoxe. O cambio de corpo, a día de hoxe, xa existe con unhas normas, digamos, máis tobadas que o ingreso xeral, e as persoas que en algún momento cambiamos de corpo, superamos un proceso selectivo en onde non había o nivel de complexidade que hai, as 8 bolas, 9 bolas, que seguramente algúns dos que estades aquí coñecedes perfectamente. Entón, eso non é que nós non somos quen para descartar nada, pero desde logo pareceríanos impresentable que se fixese. Bueno, aquí hai unha pregunta que eu creo que é reiterativa, cando entra en vigor o cambio de corpo, creo que xa o explicamos, si cando remate todo o proceso de integración. Non é cando remate todo o proceso, é dicir, aquí a cuestión, se ao final se abrise un proceso transitorio,
máis alá dese requisito do 19 de xaneiro para ter o grau equivalente e nos fósemos a un proceso, como agora parece ser que quere o goberno de 4 anos, ou como queremos nós que fose indefinido, non? E como a persoa tivese un grau ou unha titulación que se acordase dentro de 4, 5, 6 anos, non? Non hai que esperar a que esa persoa teña para que os demais adquiran ese dereito, evidentemente. Aquí, no momento en que se produza, primeiro a publicación do Real Decreto, sexa cando sexa, e posteriormente a convocatoria por parte da Xunta, nese momento as persoas que nese momento tiñan os requisitos ingresarían no corpo de PES. E o como de trienios e sexenios é moi sinxelo. Os trienios que temos perfeccionados no corpo de procedencia, no corpo de profesores técnicos, e vamos cobrar sempre con ese valor, co mesmo valor do trienio de vello. Iso, digamos, que o levamos con nós na mochila. E a partir do día en que entremos no corpo de PES, no grupo 1, pasaremos a cobrar o trienio co valor do grupo 1. Se nos coincide o trienio no medio, é dicir, se eu levo no trienio que vou perfeccionar, levo 2 anos, faltame un ano para perfeccionar o trienio, e xusto nese momento ingreso no novo corpo, ese trienio xa vai co valor do corpo de PES, no grupo 1. Bueno, esa única... E os sexenios é irrelevante, porque os sexenios non teñen nada que ver cos corpos. Os sexenios van por 6 anos e por 100 horas de formación cada 6 anos e punto. As intencións do Ministerio, entón, son que calquera enxeñería técnica, diplomatura ou arquitectura técnica sirva para integrarse no corpo de PES ou son algunhas especialidades. A declaración expresa da Secretaria Xeral na reunión do pasado luns foi, e iso foi unha pregunta que lle fixemos expresamente, foi que a intención que tiñan era que fosen todas as diplomaturas. Ahora, isto dixo ela. Nós non decimos que iso vai a ser así. Nos decimos o que se dixo nesa reunión. Se iso ao final vai ser así ou vai ser como actualmente con diplomaturas limitadas a especialidades, o tempo de saber se iso vai ser así ou non, será en cando nos presenten os borradores da norma. Con respecto ao profesorado con titulación superior, poderán seguir optando a cargos as persoas que queden no corpo a extinguir de A2? Sí. Sí, sin xénero de dúbida. É dicir, as persoas que están agora mesmo nun cargo, bueno, que están ou non están, é dicir, calquera persoa, por moito que se sexa declarada a extinguir, sigue sendo funcionario de carreira ou interino, e sempre que sexa membro dun claustro, vai poder optar aos cargos que correspondan. Outra cosa diferente é para a dirección. Eu entendo, para a dirección, evidentemente, un funcionario de carreira, que tamén habería que facer unha modificación, porque habería que indicar claramente que pode ser unha persoa dun corpo a extinguir, pero tamén podría sin ningún tipo de problema, sin ningún tipo de dúbida. Con respecto ao profesorado interino, e con respecto ás oposicións deste ano, podemos estar tranquilos todos os que temos diplomatura ou titulación de FP? Sí. As oposicións que se acaban de ampliar agora, bueno, e as oposicións que xa había, réxense polo Real Decreto 276 do ano 2007 e pola normativa anterior. Por tanto, estas oposicións non teñen ningún tipo de efecto no e sobre elas. Quen aprobe as oposicións ingresará en setembro de 2022, cando sexa funcionaria de carreira, ingresará nun corpo extinguido, entón será funcionaria de carreira dun corpo en extinción. E para esas persoas, evidentemente, tamén haberá que buscar, insisto sempre cando non consigamos a integración xeral de todo o profesorado. Bueno, pois haberá que buscar tamén unha alternativa para esas persoas, que tamén pasaría por ese período transitorio, non? É dicir, eu ingresei no 2022 nun corpo extinguir, hai que darme a opción, se reúno os requisitos para integrarme no grupo A1, no corpo de PES. Con respecto ás oposicións dos próximos anos, como se prevé entón que sexa todo? Pois é unha pregunta para a cal, evidentemente, nós non podemos ter unha resposta porque todo está, como nos dicía ao principio, en función do que se regule no futuro Real Decreto de Ingreso e Acceso. Aí, como vos dicía, aparece recollido na NONLOE que no prazo dun ano despois da entrada en vigor, é dicir, antes de xaneiro do 2022, o Ministerio ten que presentarnos ás organizacións sindicais un proxecto de novo estatuto docente que incluiría tamén unha modificación, ou non, veremos, pero creo que as intencións van por aí, do Real Decreto de Acceso e Ingreso. É dicir, modificar as oposicións, os temarios, as condicións, non temos
Non sabemos por onde van ir os tiros, todas e todos, probable que recordemos que a primeira vez que se falou no Estado español do concepto de MIR educativo foi precisamente o PSOE, que non fixo, foi Rubalcaba, cando era ministro de Educación. Despois, outros cargos do Partido Popular, no Ministerio, mesmo o propio Rajoy, falaron tamén dese MIR educativo. Non vamos a facer ninguna valoración porque non corresponde nesta Asamblea, pero en todo caso o que sí que parece que pretenden facer unha modificación do sistema de ingreso na función pública. Por tanto, é imposible saber como van ser as oposicións do futuro. A gran pregunta, evidentemente, vai ser con que titulacións vou poder acceder, non? Creo que, máis ou menos, espero que quedara claro na exposición inicial, que todo vai depender, primeiro, se comete a tropelía final de deixar nunha vía morta ao profesorado con titulación de FP ou se les permite seguir sendo, como actualmente, esperemos como grupo A1, como corpo do A1, como grupo 1, pero se non é como A2, nas mesmas condicións e poder acceder, non? Iso veremos no seu tempo. Quen teña titulación de técnico especialista entrará no mesmo colectivo que ten técnico superior. Sí, a ver, aí non esperamos que se produzan cambios, non? A titulación de técnico especialista sempre se fixo equivalente a técnico superior. Isto sería tamén aquel exemplo que vos ponía sobre o profesorado con título de profesor de música, unha vez que se extingue esa titulación, a todos os efectos equipárase a titulación pola que é sustituída, non? Por tanto, aí entendo que non teria que haber ningún tipo de problema. Poñéndonos no peor dos casos, se manteñen o de profesorado especialista que suporía. Real Decreto do ano 95 que regula, como se contrata un profesor especialista a día de hoxe, desde aquel ano, non? Bueno, o que di é que ten que ser un contrato administrativo. Está pensado para xente que ten experiencia laboral nas empresas ou para aquelas especialidades nas que non hai profesorado formado e, por tanto, se require buscar no ámbito laboral esa especialidade, non? Pensade que, no caso galego, hai listas de profesorado especialista, pois, por exemplo, unha das primeiras foi na rama sanitaria, tamén intérprete de signos, actualmente hai listas que se abren tamén para profesorado especialista de fútbol, sala, baloncesto, etc. Vale? É dicir, isto é unha realidade a día de hoxe. Hai comunidades autónomas que, digamos que, cumpriron estrictamente o que di ese Real Decreto do ano 95, e é que o tope de contratación é de 3 anos. 3 anos, 3 anos. E que para volver a ser contratado de novo, terías que botar 2 anos no mundo laboral. Se vos fixades eso, a idea de quen creou isto, ano 95, era o PSOE, quen creou isto era, digamos, unha similitude co que é o profesorado asociado das universidades. É dicir, extraio xente do mundo laboral para especialidades nas que eu non teño xente formada dentro do ámbito funcionarial, pero solamente as quero temporalmente. Ben, aquí a Consello de Educación nunca optou pola vía de limitar a contratación. E, polo tanto, esa contratación se mantén exactamente igual que en calquera outra especialidade. E hai profesoras e profesores que levan algunhas, pois, casi 2 décadas ou sen case, traballando en listas que se abriron no seu momento como profesorado especialista. Claro, se agora mesmo, e como pregunta esta persoa, nos poñemos no peor dos casos e se mantén a vía laboral, o problema é enorme. Primeiro, a relación é diferente por completo á vía funcionarial. É un contrato laboral. E habería que ver tamén nun Real Decreto que teria que sustituir o Real Decreto do 95 en que condicións se producen esas contratacións. Na reunión ca secretaria xeral do Ministerio chegounos a falar de que tiñan en mente a posibilidade de que se acabara creando, para entendernos, unha especie, non lle chegamos corpo, porque corpo non é, pero sí que, digamos, de categoría fixa de persoa laboral. Claro, e dixo que eso, bueno, que neste momento que xa o tiñan descartado. Claro, nun momento onde todas as administracións están tendendo a funcionalización do persoal laboral, que a alguén se lle pase pola cabeza abrir a vía laboral onde nunca houbo, porque no ensino público nunca houbo, exceptuando o profesorado de religión, que é ser contratado laboral, e exceptuando figuras que se foron integrando, das antiguas universidades laborais. É dicir, eso son excepcionalidades. Quero dicir, a ordenación da función pública é exclusivamente mediante régimen administrativo, contrato
nomeamentos, profesorado funcionario. Claro, pensar en que vas a abrir unha vía laboral, pois a verdade que nos parece totalmente desafortunado e fora de lugar. E queremos que esa vai ser unha das rectificacións que se van que introducir, esperemos que así sexa. Non será toda esta estrategia unha forma de levarnos pola porta de atrás a FP dual e que a formación práctica se asina nas empresas? Eso dixémolo en moitas asambleas e ese é un dos medos, dos temores que temos nos sindicatos desde hai moito tempo. Nós somos moi críticos ca FP dual no sentido de que a FP dual ten unhas consecuencias directas na perda de emprego do profesorado do ensino público, porque a ampliación do que é a carga das FCTs ao que son a permanencia, a fase práctica nas escolas que a FP dual, o que leva precisamente é que a esa formación práctica onde se fai realmente en as empresas. É certo que aquí, digamos que a FP dual ten grandes problemas para arrancar porque o tecido empresarial galego, pois evidentemente non ten nada que ver co tecido empresarial que pode, por exemplo, en Euskadi, que digamos que é onde está máis desenvolvida. Pero con independencia diso, o que está claro é que sempre que se incremente dentro das 2000 horas dun ciclo a permanencia en empresas, eso evidentemente o que vai supoñer é unha perda de postos de traballo no ensino público. E directamente a quen máis afecta é o profesorado técnico. Por lo tanto, se unimos todo isto que estamos comentando de todas estas modificacións con ese papel fundamental que se lle quere dar, e ollo, que lle queren dar todos os gobernos, todos e sin excepción, a FP dual. E digo todos sin excepción porque, por exemplo, este problema da FP dual teñeno en Cataluña e a Consellería de Educación en Cataluña de Esquerra Republicana. Este problema coa FP dual témolo aquí, e aquí goberna o Partido Popular. E este problema que a FP dual teñeno tamén nas comunidades autónomas onde goberna o PSOE. É dicir, aquí a FP dual parece ser a panacea do futuro da formación profesional. Bueno, non é o momento desta asamblea, pero efectivamente sí que pode ser un problema importante si a vía pasa por convertir ou pretender converter a FP en algo, digamos, máis teórico, se pensades, e que a fase práctica non sexa cuestión nosa, sino que sexa cuestión de profesionais que están nas empresas. Que hai da unidade sindical neste tema? A nos causounos bastante extrañeza, digamos, a falta de posicionamento no momento en que isto se deu a coñecer por parte de algunhas organizacións sindicais. Eu creo recordar, espero non equivocarme, que a única organización sindical no ámbito, e cando falo de organizacións sindicais estou me referindo evidentemente ao mesmo nivel, é dicir, as que vamos a negociar en Madrid pois somos as organizacións sindicais que vos dixen antes. Eu sei que despois hai posicións, por exemplo, do sindicato A ou B en tal comunidade autónoma. Me parece moi ben, pero a mí o que me interesa é que o que vai facer a dirección dese sindicato, que é estatal, cando nos reunamos en Madrid. Porque, evidentemente, a mí pode me parecer moi ben a posición que manteña un sindicato A en Murcia, en Galiza ou en Euskadi, pero a mí o que me interesa é que vai manter ese sindicato cando se sente a negociar co Ministerio en Madrid. Porque a voz vai ser única, non vai ser, digamos, unha gaiola de grilos en donde uns opinan unha cousa e opinan outra. E, bueno, nós, dese sentido, creo que a única posición clara, desde o noso punto de vista, que vimos desde o primeiro momento foi a dos STEs, que saíron tamén na mesma semana que saímos nós, comunicado no ámbito estatal, e despois, posteriormente, houve algúns comunicados tamén de algúns outros sindicatos. Pero é certo que nos sentimos un pouco faltos de compañía nesta posición a nivel do Estado, bueno, de algunhas organizacións que son mayoritarias e que tardaron moito en posicionarse e que ainda a día de hoxe non temos moi claro cal é a posición que manteñen. En todo caso, nós estamos dispostos, por suposto, a entendernos e colaborar con todas as organizacións sindicais cando nos sentemos a negociar. Primeiro en Madrid e despois aquí. Entendemos que aquí o que non se pode producir é ningún tipo de loita partidista no ámbito político, falamos das negociacións no Congreso dos Diputados, e tampouco no ámbito sindical. Creo que aquí o que nos debería mover a todos é un fin único, que é a integración de todo o profesorado técnico, e sempre cando nos encontremos con esa premisa de que o obxectivo
e todas as propostas que se fagan sexan para conseguir a integración xeral de todo o profesorado técnico, evidentemente nós estamos dispostos a colaborar con quen faga falta, porque só faltaría que agora mesmo fose cuestión de siglas as posicións que se teñan que defender nunha mesa de negociación, como nunca deben ser. Hai posibilidade de negociar o prazo de integración no corpo de PES a nivel estatal sen que queden as mans das comunidades autónomas. Bueno, habería unha posibilidade e é que se fixara un marco temporal. É dicir, imaginémonos, por exemplo, que se fixe un marco... Tedes que ter en conta que estas respostas son, ao fin e ao cabo, valoracións e opinións sobre nada, porque agora mesmo non temos ningún tipo de texto diante. Por tanto, tomadeas todas con moitas reservas e con moita cautela, non? Son opinións, nada máis, non? Se no Real Decreto que regule o acceso se fixa un marco temporal, por exemplo, poñámonos no peor dos casos, non se lles permite o ingreso ás persoas con titulación de FP, se lles declara a extinguir. Permítese o acceso aos que teñan diplomatura ou aos que teñan determinadas diplomaturas. Bueno, con ese marco, vale? Co que sexa. Si no Real Decreto se fixa que terá que facerse a integración nun prazo de tempo para que teña os requisitos, evidentemente as comunidades autónomas, se é normativa básica, porque pode aparecer nun Real Decreto unha disposición que, como non se regule que iso é básico, as comunidades autónomas non teñen por que cumprilo, vale? É dicir, para que unha comunidade autónoma estea obrigada a facer algo que aparece nunha normativa estatal, ten que aparecer unha disposición final que diga que iso é normativa básica de obrigado cumprimento. Iso supón, aí se vos dades conta, aí aparece un problema, e é que se nós pretendemos que teña un carácter indefinido para todo o mundo, terían que establecerse, digamos, dous requisitos, dous prazos. Un primeiro, para que no momento, imaginémonos, nos 6 meses posteriores á entrada en vigor do Real Decreto, terán que producirse ou convocarse os procesos de acceso. Vale? E pois teria que haber unha segunda disposición. Todo aquel profesorado que cumpla os requisitos fixados neste Real Decreto podrán acceder ao corpo de PES no momento que teñan perfeccionados eses requisitos de titulación. Non sei se así quedou clara a resposta. Que pasará ca xestión de lista de sustitucións? Manteríanse igual as persoas que están nos distintos postos consolidados, independentemente da titulación que teñan, referindo-se a especialidades nas que poida haber xente con grau ou con titulación de FP. Bueno, isto é unha cousa bastante semellante ao que falábamos antes dos concursos de traslados. É dicir, da mesma maneira que haberá que regular que nun concurso de traslados, por exemplo, dúas persoas, unha é por non dicir sempre as mesmas especialidades, que son as que me veñen á cabeza, pois un é profesor PES de mantemento de vehículos e o compañeiro é profesor técnico de mantemento de vehículos. Igual que vai haber que regular nun concurso de traslados que ambos, bueno, eso é evidentemente o que nos entendemos, que ambos van poder pedir prazas, vale? Con independencia que sexan dun corpo ou do outro, ambos van pedir as vacantes que pode haber, é dicir, como pasa actualmente con cátedras de secundaria, bueno, pois nas listas terá que regularse exactamente igual. E nas listas terá que regularse que, con independencia de que estea declarado a extinguir ou non, terán que preservarse os mesmos dereitos. Iso é competencia exclusiva da comunidade autónoma. Dado que para entrar nas listas abertas de FP deste ano, debido á pandemia, non era preciso ter formación pedagóxica, vai ser necesaria esta formación para as oposicións? Sí, a formación pedagóxica é necesaria para as oposicións. E, de feito, tal e como quedou tal como impuxo a Consellería, as persoas que ingresaron nas listas e comecen a traballar e non teñan esa formación pedagóxica non van consolidar posto na lista. Nas oposicións, iso non se modificou na LOE, sigue aparecendo no artigo 100, que hai un requisito de formación pedagóxica e didáctica, que no caso do profesorado técnico de FP, con titulación de técnico superior, pois é con ese curso equivalente a mestrado, pois que centos e centos de persoas estiveron durante estes anos gastando eses 1.600, 1.800 euros para poder telo e que agora están preocupados con lógica de que non lle sirva para nada. Esperemos que non sexa así, pero é lógico o temor. Entón, convivirán dúas especialidades, a de PES con persoas que cumpran requisitos e a do corpo extinguir. Si ao final, a coletilla de sempre, se non conseguimos o noso objetivo, sí, esa é, tal como o que deseña esta LOE, é iso. Que problemas pode dar iso? Bueno, creo que máis ou menos xa quedaron claros, unha complexidade enorme
tamén porque hai que facer toda unha serie de modificacións en reais decretos, en normas propias da Consellería. Eu tampouco me quixera ver agora mesmo no papel de quen ten que estar decidindo as vacantes e se teñen que ir para este ou para outro, verdade? Inspeccións, equipos directivas, etc. Se xa a día de hoxe creo que é bastante conflictivo, non estaremos todos de acordo, que é bastante conflictivo o feito de que unha vacante nun centro integrado ou nun instituto saia ás veces para o corpo de PES ou para o corpo de profesorado técnico, porque os módulos que van impartir, podrían impartirlos calquera deles, e ao final tomanse decisións, acertadas ou non, pero que nos parecen arbitrarias moitas veces, non? Por que non sacaron esta plaza para PES? Por que non a sacaron para profesorado técnico, non? E aí sempre hai tamén un discurso que ten que ver, isto tamén pasa moito entre o corpo de, no corpo de mestres que imparten a ESO, esa, digamos, esa, entendedme, maior versatilidade do corpo de PES, pois porque teóricamente podría impartir máis cousas, cousa que é falso, porque evidentemente hai moitas cousas que só debería impartir o corpo de profesorado técnico, non? Pero, sí que é certo que introduce moitos problemas na xestión dos recursos humanos, na xestión das vacantes, etc. Se todo iso non se regula perfectamente claro para preservar os dereitos desas persoas que quedan a extinguir, evidentemente sería un problema moi grave. Despois de ver onte no Parlamento o debate que se produciu a este respecto e a postura do PP, que intencións ten a Consellería en todo este asunto? Ben, esta pregunta, onte no Parlamento houve unha comisión de educación en donde non teño, tedes que disculpar porque non teño toda a información. É dicir, eu, nunha reunión que tivemos hai unhas semanas co grupo parlamentar do Bloque, presentáronos unha proposición non de lei que iban a remitir ao Parlamento e iso era o que se votaba onte. Creo que tamén había outras PNLs, outras proposicións do Partido Popular e do PSOE, pero a verdade é que non sei ao final. É dicir, o único que sei, porque o vi na página web do BNG, sei que a proposta do BNG foi vetada polo PP, pero non sei, tedes que disculpar, non sei ao final se algunha que presentou o PP ou o PSOE quedou aprobada. Aí había, na proposta, había unha parte que evidentemente afectaba directamente a Xunta de Galicia. Claro, hai que ter en conta que o Parlamento galego ten as capacidades que ten, igual que nos pasa na mesa sectorial. Queda moi ben facer unha declaración de intencións dicíndolle que o Parlamento de Galiza traslada ao Goberno do Estado unha demanda de que se integre todo o profesor. É unha declaración de intencións, está moi ben, pero evidentemente o Poder Legislativo galego, con quen ten, digamos, un papel directo é co Poder Executivo, é dicir, que a Xunta, co Goberno galego. E, polo tanto, hai unha implicación que debería adoptar xa a Consello de Educación de pensar que o que vai facer e se está disposta a evitar que se produza unha discriminación retributiva co profesorado técnico que sexa declarado a extinguir no caso de que non se consiga a integración de todo o mundo. Porque esa diferencia salarial vai existir. E unha diferencia salarial de por vida, mentre estemos en centro activo e, como vos decía antes, tamén de cara á xubilación no caso de pasivas e non tanto despois se se consigue de cara ao réxime xeral. Pois eso foi, evidentemente, polo que vin na noticia da página web, ese foi o principal problema que tiña o grupo parlamentar do Partido Popular. Aceptar que nesa proposición non só se dirixira ao Parlamento galego ao Goberno do Estado, sino que se dirixira á Xunta de Galiza para que non se producise ninguna discriminación e se pagase o complemento necesario para que todo o profesorado, o corpo de profesores técnicos de FP, teña os mesmos dereitos retributivos. Iso, evidentemente, marca unha posición do Partido Popular no Parlamento. Iso é poder legislativo. Veremos despois que é o que fai a Consello de Educación cando chegue o momento. En principio, todos sabemos que iso vai ser seguramente un tema moi conflictivo. Hai un antecedente que é, como vos decía antes, o complemento compensador da ESO para o corpo de mestres e, desde logo, para nós era unha cuestión fundamental que se introduza un complemento compensador do grupo A1, no caso de que queden a extinguir. Estame dicindo desde a moderadora que chegaron moitas preguntas con casos moi particulares e que todas esas cuestións que ou igual que, que non a remitades ao correo electrónico, ao
Correo Nacional da Cigensino, galiza@cigensino.gal, e daremos resposta a todas elas na medida que saibamos e poidamos, porque son casos moi particulares. E hai unha pregunta tamén agora que é, falando da pandemia, hai algunha posibilidade de que ocorra algo parecido ao ano pasado coas oposicións? Sí, claro. Posibilidade, claro que hai, claro. A evolución agora mesmo, a situación que estamos atravesando é unha situación absolutamente crítica. Se todo ao final mellora, se a campaña de vacinación deixa de ser o caos que é, se chegan máis vacinas, se a logística por parte da Xunta mellora, se ao final hai un maior grau de inmunidade, pois todo fai pensar que as oposicións se celebrarían, non me atrevo a dicir con normalidade, pero, bueno, sí que se celebrarían. Ahora ben, se aquí volvemos de novo, ou ben porque agora mesmo non deamos mellorado, ou ben porque despois dunha melloría veña unha seguinte vaga e esteamos ás portas do mes de maio, xa non digo de xuño, digo de maio, porque toda a organización das oposicións requiere un tempo. Nunha situación semellante a que estivemos en maio do ano pasado, claro que se podría producir unha paralización de novo das oposicións. Esperemos que así non sexa, e se así fose, pois, evidentemente, cos mesmos requisitos, dereitos e demais, se celebrarían posteriormente. Desde a perspectiva, por se a iso alguén lle preocupa, máis alá, supoño que da preocupación que calquera ten que ter de que se suspendan por segunda vez as oposicións. Que eu supoño que si xa que tiña, digamos, as oposicións preparadas, xa debeu tolear o ano pasado, se xa suspenden por segunda vez, eu creo que xa para tolear duplamente. Pero, desde a perspectiva legal, aos efectos que nos preocupan a entrada en vigor da LOE, iso non ten ningún tipo de importancia, as oposicións celebraríanse cando se celebrasen, e desde que se aproba unha OPE ata que remata, hai un prazo de 3 anos. Ese é un prazo ordinario, é dicir, desde que a OPE se anuncia ata que se efectiviza a oposición, hai 3 anos. Pero eu creo que, ainda por riba, digamos, esta situación fose catastrófica, eses 3 anos, tendo en conta a situación pandémica, supoño que se introduciría algún tipo de modificación para evitarlo. Pero, bueno, esperemos non chegar a eses extremos. Bueno, se non me equivoco, non hai máis preguntas. Eu sei, igual que me pasa a min, supoño que vos pasará a todas e todos vos, gustaríanos estar nos salón de actos dun instituto, dun centro integrado, gustaríanos moitísimo, seguramente, que todo isto tivera un formato diferente. Agora mesmo estou vendo aquí que estades 200, unha, dúas persoas anotadas, participando. Houbo máis de 350 solicitudes de participación. Cando preparamos o deseño desta asamblea, fixémolo pensando en que fose áxil e que, sabendo das limitacións, podésemos dar toda a información posible, e o único que nos queda é agradecervos a vosa participación, esperar que poidamos, como estamos desde o principio de curso, a pesar das limitacións, indo a todos os centros e falando coas persoas coas que nos encontramos, e que, bueno, pois, esta situación de pandemia remate pronto e volvamos tamén ao sindicalismo, bueno, o presencial témolo porque estamos indo aos centros, pero tamén a estes grandes encontros. Estaremos a vosa disposición, informaremos de todo o que poidamos. E unha última cuestión. Eu antes comenteivos que non podemos deixar descansar todo na negociación. Se aquí as persoas afectadas, e eu pensei que no colectivo do profesorado técnico, témolo claro no sindicato, hai distintas opinións en función de que esta modificación lle veña mellor ou peor. Somos conscientes diso, somos conscientes de que hai tamén unha división interna moi importante. O único que vos pedimos é que, con todas as diferenzas que poidades ter, na medida posible, igual que antes nos demandabades unidade sindical, que por nosa parte non vai quedar, nós tamén vos pedimos unidade no apoio que necesitamos. Isto non é un tema que morra en Galicia, evidentemente isto é un tema que está extendido por todo o Estado. É necesario unir forzas, é necesario presionar o goberno e, se é necesario, tamén será obrigatorio mobilizarse. E o objetivo final non pode ser outro que evitar que centos, miles de persoas
queden discriminadas por esta modificación legal. Por a nosa parte, muchísimas gracias, obrigado pola vosa participación, pola vosa atención e até outra. Bo día.